aqueles que se atreven a cuestionar a antiguidade da cultura galega xa poden ir calando a boca. Levei a estudar isto a un laboratorio, unha Galiza de pedra, da idade de pedra, de antes da existencia dos humanos, porque era cando o mundo era todo de pedra. Porque eu levei isto a analizar? E me dixeron esta pedra é de hai moitos millóns de anos, señor. E dixen, mira, e xa coa forma da Galiza, que claramente podemos ver, ademais, como as cousas cambiaron. Claro que cambian, as cousas cambian, pero que a Galiza, na súa esencia, xa existía. Fixadevos, non existe a parte do sul, da agora, non existían aínda os celtas, claro, pero si os deportivos xa tiñan a súa zona onde seguramente habitarían, e despois isto seguramente como movimento do que é Gaia, pois se estendería e se formaría parte onde existiron despois os celtas, que é o que é agora Vigo. Pero isto é o que demostra que non hai xeito de concebir ese tipo de opresión que recibimos por parte de España, cando xa se ve desde hai millóns de anos que a Galiza é independente. Aquí non aparece ningún anaco de España pegado, foi un achamento independente que eu fixe no monte, e a Galiza esta estaba totalmente aillada de calquer outro país, como pode ser España. Isto demostra tamén que a Galiza era unha illa, nasceu con nascemento da terra, e que así debe permaneceres per secula seculorum, etcéterum, forever.